Os concesionarios aproveitan o final da campaña para impulsar as vendas con importantes descontos e promocións. A falta de axudas estatais está sendo compensada con ofertas propias, que buscan animar un mercado que se mantén estable, pero con marxe de mellora. A chegada do outono marca o momento das liquidacións de campaña no sector da automoción. Moitos concesionarios galegos poñen nestes días toda a carne no asador con rebaixas e promocións especiais para renovar as exposicións e preparar a entrada dos novos modelos, como é o caso de Autos Dunas. Sí, nós o que estamos facendo é promocións, sobre todo, como decía antes, liquidacións de campaña deste ano para renovar as exposicións e as promocións están a tope e ahora mismo estáse poñendo toda a carne no asador. A falta de subvencións públicas tamén inflúe na estrategia comercial. Aínda que o Goberno mantén paralizados os orzamentos e o Plan Moves para vehículos eléctricos, os concesionarios tentan compensar esa ausencia de axudas con descontos propios. Seguimos dando nós o que é o noso desconto particular, non? Porque as subvencións do Estado están paralizadas polos presupostos, estamos pendentes de que se reactive outra vez o Plan Moves para vehículos eléctricos, en canto aos demais vehículos de momento non hai ningún plan nin estatal nin da Xunta, pero bueno, nós estamos intentando compensar eso cos descuentos que facemos nós. A idea é facilitar a renovación do parque móvil e premiar aos condutores que entreguen o seu vehículo antigo na compra dun coche novo. Procuramos facerlo o mellor posible sempre. Mentre se agarda pola reactivación das axudas estatais, o sector confía en que estas ofertas sirvan para manter o ritmo de vendas durante o último trimestre do ano.